Bueno, pois xa vai media vencida a festa. Que tal o evento? Como o viches? Porque aparte vivíchelo desde dentro, pejaron uns tiros, medio morreches, horas anaches. Como viches a festa da batalla de 1809? Bueno, pois a verdade é que podemos dicir que foi un éxito. Efectivamente, como tú dices, pois eu fui a primeira víctima dos franceses. Non cheguei a morrer porque, bueno, inda que me deron un tiro, non foi nun lugar... Non foi vital, pero eu xa vin algún que estaban intentando falar co teniente alcalde para meterlo no teu sitio. No, bueno, pois a mellor queríame matar precisamente para me sacar da alcaldía, que nunca se sabe. Pero bueno. E é complicado, porque a ver, eres unha persona que eres das máis votadas en Galicia por porcentaje. Seamos realistas. Ao mellor todo o electorado de Boborás colle nun edificio de Vigo, pero independentemente deso, tes un apoio do teu concello e do teu electorado que é moi interesante, non? Bueno, nun edificio de Vigo non, que somos máis de 2.000 veciños. Bueno, pero hai edificios moi grandes, Dios mío. Bueno, pero a mellor de 200 personas, pero non. No, a ver, eso é moi representativo, que canto é porcentaje, non sei, pero... Teño 86,58%. O sea, son a muller alcaldesa máis votada de Galicia, esa é a realidade. E a nivel España, en que porcentaje estarías? Tanto non mirei. Tanto non miraste. Pois eso é importante. Mira, outro día falábamos coa alcaldesa de Maceda e a nivel alcalde é a alcaldesa máis nova de Galicia, tanto en home como en muller. Sí. E, sin embargo, en España hai un rapaz máis novo que estamos pensando en ir ali e darlle un golpazo para que non se presente ás siguientes eleccións, pero a nivel mulleres é a alcaldesa máis nova de Galicia. Que representa para ti, e simplemente un pequeno, porque ao final non viñamos falar de política, pero sí que me parece representativo, que sintes que ese alto porcentaje do teu povo este contigo? Como o faz? E non eres o que se di populista, porque eu non te vexo dunha maneira populista, pero sin ser populista, como se consigue eso? Bueno, pois sendo cercana, sencilla. Normal, non? Sendo normal, sendo do día a día, sí. Sendo próximos, non creernos que ser influencer, ser alcalde, ser o que sea, che dá unha categoría especial, sendo normal e traballando polo teu povo, non? Sí, claro, nos, bueno, tanto eu como meu equipo, pois... Non? E tamén os traballadores, porque ao final deixan tamén de formar parte do equipo e de axudar, non? Porque dá igual que en goberne, pero están aí axudando. Pois o que facemos é traballar pois para facerlle a vida máis fácil aos veciños, darlle millores servicios, millores espacios. E xa che digo, nós somos felices hasta cambiando as tablas a un banco que está roto. Pois cambiando as tablas e poñendo o banco bonito, nós xa somos felices. Que ao final son as pequenas cousas do día a día, non? A sencillez é moi importante, estando coa xente, participando das súas celebracións, meténdonos aquí na batalla, ainda que nos intenten matar, pois facémolo así. E bueno, pois nada, eu penso que sobre todo normalidade, moita comunicación con eles. De feito teño grupos de difusión por parroquias, entonces están informados, dende que desapareceu un gato e que axuda de todos topamos o gato, ata que alguén topou unha PDA, está na Garda Civil depositada, resulta que era dunha empresa de reparto e ya conseguimos os de Boborás, ata pois hai un incendio, hai falta de auga. Sí, que de feito eu me acordo de cando aquel bar se traspasaba ou... E bueno, pois cousas normales do día a día que fan que a veciñanza pois un pouco reciba ese couso, non? Está informada, está conectada e eu tamén penso que, bueno, teño o meu teléfono todo, yo que non ten pídemo e doullo. Entón eu creo que tamén esa cercanía de que podan falar pois coa súa alcaldesa, cos concelleiros e demais, plantearlles problemas pequenos, porque sí que é verdad que as obras importantes son necesarias. Estamos facendo un centro de saúde novo, fixemos unhas piscinas, queremos reformar o pabellón, estamos aí a voltas con unha residencia e demais, pero eu penso que a xente valora moito o que é o pequeno, é dicir, o pequeno que se hai detalle. bachar a súa porta, os arregles, que se unha fora está estropeada, que se arregle, a bombilla, a típica bombilla, que se hai un banco roto, pois yo arregles, cousas pequenas realmente, que por eso hai que equilibrar
e atender as cousas pequenas, non deixar de lado tampouco as grandes, porque creo que é importante sobre todo para o Concello ten que avanzar, para avanzar e para dignificar e como futuro, e sin duda, bueno, pois eu intentamos facer o mellor posible, o resultado do 2023 foi moi bo, espero que no 2027 nos volvan a respaldar desta maneira. Vamos un pouco a continuar un pouco o ambiente de festa e o ambiente de promoción do Concello, non? Sí. Que crees ti que se necesita promocionar máis en Boborás? Non a nivel promocionar solo de comunicación, que sei que ti eres profesional desto, non? Sino tamén de que hai algo que ti queres traballar, que hai que obrar, que hai que para que se poida, que crees que pode ter moito potencial e aínda está a medio descubrir. Bueno, o turismo temos feito grandes avances, pero sigue sendo necesario avanzar moito máis, porque temos un territorio que podemos considerar un paraíso natural, hai moitísimos elementos naturales, dende fervenzas, un montón de ríos, sendeiros, bosques maravillosos, patrimonio, incluso un embalse que inda que hai un impacto visual importante, a zona do embalse é espectacular, é tipo Ribeira Sacra, o cañón de Alvarellos é espectacular, as minas de ouro de Brués e Balboa son increíbles, temos aguas termais, que de feito hai un proxecto para desarrollar por un particular, están aí cos trámites burocráticos que ás veces frenan, e despois a nivel patrimonial somos o tercer concello con máis patrimonio de Galicia. E que non é pequeno, tedes unha extensión importante. De 87 km cadrados, non é que sea dos máis grandes de Galicia, pero bueno, é un número importante. Dades conta que lindamos con 5 concellos, pero que no linde de Beariz a 5 km estamos na provincia de Pontevedra. Sí. Por tanto, é un concello grande. Eu moitas veces, desde que vas pola carretera de Pontevedra a Carballiño e de repente, ou incluso baixando Paleiro e diste Boborás, pero chegaste aquí, porque claro, a xente pensa que os concellos son como cuadrículas, pensan que son a diagonal de Barcelona, pero os concellos teñen moito e gestionar todo eso, e hai que dar servicios, hai que dar, porque aquí somos moito de facer da casa donde nos peta. Entonces hai un tipo que ten que a casa lá arriba e ten que chejarlle a basura, ten que chejarlle a agua e todo eso, non? Entonces, bueno, eso agora está máis limitado porque o haber pexóns non che permiten facer a casa onde tú queres. Pero sí é certo que hai moita dispersión xeográfica, entonces hai moitos núcleos de considerable entidade, tes que levarlle a luz a todos, o servicio de lixo a todos, bueno, a auga, ademais, entonces ao final pois son servicios que todo mundo ten dereito a ter, claro. porque además son necesarios e son non pagan menos impuestos, pagan os mesmos que os demais. Non pagan menos impuestos que nunha cidade, pero son moitísimo máis caros. Os concellos pois pequenos temos o problema de que nos falta pois financiación. Recursos, sí, claro, a ver, eu sempre valoro e sempre, bueno, na parte que nos conoce, sabes que apostamos moito polo rural e por estas cousas menos masivas, menos tal, pois un pouco por eso, non? Polo tema de decir que é moi difícil levar a cabo todo eso, porque falábamos de Vigo, de que nun edificio grande de Vigo pois pode haber os habitantes que hai aquí, pero que claro, é moi fácil darlle luz a todos, é moi fácil darlle agua a todos. É que unha sola farola canta xente alumbra en Vigo. Sí, claro. Unhos contenedores a canta xente sirve e canta xente está emitindo un recibo que dá ese servicio. Poñeche un exemplo, bueno, que creo que é importante. Un Boborás recibe por veciño 200 euros. En Madrid reciben 600. A diferencia é considerable, cando os gastos, lóxicamente non teremos os gastos da policía local e outros moitos gastos, pero claro, é que debería ser que polo menos, xa que por población, pois que recibiramos o mismo por habitante, porque eu entendo que os veciños bailen o mismo, ou merecen o mismo, claro, con de repente se hai un incendio, de repente se hai unha necesidade, temos que ter ese servicio para... Bueno, pois nada, vamos a, pois eso, intentar traballar eses aspectos nos que Boborás é fuerte e bueno, pois toca moitos paus, porque toca casi Pontevedra, por outro lado, pois non está tan lonxe de Lugo, Ourense está un pasiño, e bueno, animamos e estamos aí para o que se poida, para poder seguir traballando e dinamizando un pouco este rural tan auténtico e tan maravilloso que tedes aquí. Eu son veciño de cerca e seino de primeira man, non é postureo. Vos sabedes que... E compraches unha casa en Boborás. Bueno, un jalpón aí, unha finca. Eu son multipropietario.
Porque claro, en xa eres máis Castela o rico que a mellor... min. No, o que pasa é que en Castela diste, teño unha finca de 20.000 metros cuadrados. Aquí, para xuntar 100 metros cuadrados, tes 4 fincas. Entonces, estou esperando a Orensanía, aí vos lo deixo. Pero bueno, encontrome moi a justo na comarca e agradezco pois o voso apoio para o noso traballo e vamos a seguir traballando por eso. Moitas gracias e vémonos nas festas.